Hola, hola. Hola, Carlos. Escoitámoste. Vale. Bo día a todos, id activando as cámaras, damos comezo ao pleno. Moi ben, pues moitas gracias e bo día. Damos comezo ao pleno extraordinario do 22 de xullo de 2021. Punto número 1, elección de xuiz de paz titular. Informa a secretaria. Bueno, xa vos expliquei outro día que ao non acatar ningún dos candidatos a maioría absoluta, pois era preciso repetir a votación antes de que o Tribunal Superior de Xustiza elixa directamente o candidato. Moitas gracias. Bueno, pues vamos a realizar a votación, candidato por candidato. Vamos votando, de acordo?
Moi ben, pois, primer candidato, Diego Valentín Garrote Fraga. Votos a favor deste candidato? 4. Moitas gracias. Votos a favor de Alba Somoza González? 1. Votos a favor de Fernando Pereira Rodríguez? 6. Pois acadou a maioría absoluta, polo cual non hai que realizar máis votacións dos seguintes candidatos. Realizamos punto número 2. Hai que votar a inclusión deste punto debido a que non está determinado na comisión. Modificación do proxecto mellora da accesibilidade de servicios urbanos na Estrada Nacional 651. Votamos a inclusión deste punto na orde do día. Votos a favor? 10. Abstencións? 1. Moi ben, pois queda incluído este punto na orde do día. Informa a secretaria. Bueno, é unha modificación do proxecto que xa aprobachedes en pleno, creo que no mes de, non sei se no mes de maio ou no anterior. Bueno, sin máis, a Diputación exíxenos que calquer cambio que se realice no proxecto este o caso, porque ademais a cuantía varía, pois tense que volver a someter a acordo plenario. Moitas gracias, secretaria. Bueno, esta modificación do proxecto da Nacional 651 se debe a unhas exigencias de demarcación de costas ou demarcación de estradas de Galicia, debido a que, bueno, había tres puntos onde querían matizar a situación, que era a eliminación do paso de peóns que non estaba reflexado no proxecto da rotonda, o cruce do día 8 que contemplaba a eliminación do cambio de sentido que finalmente se negociou con a demarcación. Bueno, admiten o cambio de sentido xestionado por semáforos. E, bueno, unha modificación na salida do camiño das Cádivas hacia Nacional. Primeiro realizamos os turnos de intervencións. Primeiro turno de intervencións. Señora Arias. Sí, buenos días a todos. Una vez más, desde el Partido Popular no nos vamos a oponer, evidentemente, a todo lo que suponga una mejora para el concello de Cabanas, sea la zona del Arenal o sea otra cualquiera. Pero nos gustaría reiterar nuestra disconformidad por cómo se está llevando a cabo este proyecto. Nos parece que es tirar por tierra el trabajo anterior, un trabajo que, como ya habíamos explicado en otras ocasiones, estaba destinado a ser realizado en 3 fases, un trabajo que estaba apoyado por Fomento, y ahora pues nos dedicamos a tirar de Diputación, que está para los servicios básicos de los vecinos y para otras cosas donde un concello como el nuestro no llega. Por ejemplo, los servicios sociales, que tanta falta nos hace y sobre todo en estos tiempos. Por otra parte, nos parece que este plan que contempla este gobierno deja fuera a muchos vecinos que, en cambio, aquello que teníamos nosotros proyectado incluía. Por ejemplo, los vecinos de Laraxe, los vecinos de Pedreiras. Nos parece que es un plan destinado a tener vecinos de primera y vecinos de segunda del concello de Cabanas, y eso el Partido Popular evidentemente nunca lo va a apoyar. Por lo demás, lo que suponga ir mejorando poco a poco, sí, pero ¿cómo? ¿En qué condiciones? ¿A qué ritmo? Y dejando atrás a qué vecinos, señor alcalde. Esa es nuestra preocupación. Muchas gracias. Gracias, señor Sardiña. Bos días a todos e a todas neste pleno mañaneiro. Ben, sobre o tema da Nacional 651, estamos, como no caso anterior da elección de xuíz de paz, que hai que repetir 1 e 20 veces as votacións para andar dando voltas sobre o mesmo punto.
porque aquí o único que lle fan caso polo visto é a demarcación de estradas, que é a única que lles pode realmente paralizar o proxecto, como así xa o fixo. Este proxecto xa tiña que estar saindo a licitación. Eu no seu momento xa máis tiven porque vin perfectamente que tiña unha serie de defectos técnicos, eses defectos técnicos ian entorpecer, como así o fan, esa tramitación, a falta de traballo nos proxectos, a falta de diálogo coa sociedade, cos veciños, e a falta de diálogo cos concelleiros que estamos aquí, que xa somos os últimos que nos enteramos das cousas, e despois a falta de diálogo coas institucións que lles teñen que dar as autorizacións, que xa non saben se son costas ou estradas ou quen sexa, non sei, ao mellor non teñen claro aínda. Creo que non lles axuda sacar estes remendos, porque ao final quitar aparcamento, como están quitando, sen dar unha solución alternativa, cambiar baldosas por outras novas, e máis poñer uns puntos de luz, cambiar os que hai por outros que tal, ese é un remozamento que a Cabanas pouco lle pode achegar do que xa hai. Falan de accesibilidade, pero beirarrúas dun 80 metros non son accesibles. Eu non sei, creo que están facendo beirarrúas para máis ben para persoas concretas que para a generalidade dos veciños. É dicir, ni siquiera podemos dicir que este vai ser unha obra que resolve os graves problemas do areal en tanto aparcamento como tamén accesibilidade. Non se pode presentar como tal. Xa lles dixen que as actuacións urxentes serían efectivamente os pasos de peóns. Non entendo como a día de hoxe ainda están sen facer, agardando por un macroproxecto que ao final non é máis que foguetes de artificio. Entendemos unha cuestión fundamental. Imos ver. Pedimosles no anterior pleno unha serie de cuestións que xa nin siquiera tiveron en conta. O acceso ao cementerio de Cabanas para nós é fundamental. Neste momento é o único acceso polo que están chegando autobuses a ese cemiterio. E van vostedes a deixar unha rúa que non ten nin os metros necesarios para que se crucen dous coches. Realmente, a solución técnica que dan para ese no é a peor das posibles. A peor das posibles. Eu, cando lles expuxen esta situación, agardaba un pouco de polo menos, non para min, senón para que os veciños visen que hai un goberno que escoita. Pero, miren, vexo que non é así. E comprobo xa totalmente. Realmente, a situación nesa zona tiña unha fácil solución, pero para iso hai que ter propostas, claro, cousa que adoece este goberno. Voulles decir unha cousa, sinceramente. Todos estes cartos que vostedes dedican a baldosas e a farolas realmente tiñan que estar empregadas para a mellora dos servizos públicos. E hai unha oportunidade. Hai unha oportunidade que están pasando por alto e que, desgraciadamente, porque non hai visión de futuro, imos perder. Imos perder nun momento dado. Porque, claro, os cartos cando aparecen son en contadas ocasións. Cando se gastan en cousas que realmente non achegan nada novo, temos aquí o resultado. Voulle decir unha cousa. Hai unha parcela, ali no día 8, que lle chaman a Casa das Raiolas, que leva a venda dende o ano 2018, dende que un banco se fixo con ela. Esta venda, creo que no precio de 2018 eran 180.000 euros, creo. Ben, eu poñolles en riba da mesa que aparquen este proxecto e que compren esa parcela e que proxecten aí a construción dun centro de saúde. E solucionando unha vez por todas os problemas do día 8 en canto a accesibilidade, en canto a aparcamento, en canto a todo. Creo que é un proxecto moi interesante e que realmente crearía un espazo público nesa zona para, en primeiro lugar, atender os servizos sanitarios que están nunha situación absolutamente precaria. En segundo lugar, e xa lles digo como son as cousas, porque realmente ter que escoitar nun pleno como
nun centro de saúde do século XX, dos anos 80, para 1000 habitantes, se quere meter xente ali a calzador, nunhas instalacións que non están preparadas, pois realmente pensen en que o centro de saúde actual ten que ir para servicios sociais. Pénseno. Pensen, porque os servicios sociais realmente requieren un espacio propio e deberían de ter unha situación máis digna da que teñen actualmente nun concello que xa está un pouco desbordado, incluso polo novo persoal que están contratando, que iso é unha realidade, non, que vostedes coñecen. Entón, aí, vendo todo isto, como está formulado, o único que podemos decir é que non teñen proxecto político para Cabanas. É así de sinxelo. Esa é a nosa conclusión, e a conclusión tamén de máis veciños e veciñas que están vendo como se están perdendo oportunidades para que Cabanas realmente avance. Sigan cos seus xogos de Monopoly, pero a realidade vai por outro lado moi diferente ao que vostedes pensan. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, señor Sardiña. Bueno, indicar certas matizacións, señora Arias, non estamos facendo veciños de primeira nin veciños de segunda. Se había acordado hai anos que estes traballos, de feito, o propuxo o anterior alcalde, non o propuxo eu. O anterior alcalde propuxo empezar as obras de humanización da Nacional 651 empezando polo areal. Bueno, estamos empezando polo areal. Evidentemente, é o principio. Hai moita obra todavía para realizar e estamos traballando coa demarcación de estradas para que fagan traballos de mellora na zona de Laraxe. Pero, evidentemente, en algún sitio hai que empezar. Non estamos intentando facer veciños de primeira, nin de segunda, nin moito menos. Tratamos a todos os veciños por igual, pero, evidentemente, as obras hai que empezarlas por algún sitio. De acordo, señor Arias? E te comento, o anterior alcalde propuxo empezar pola zona do areal e todo o pleno da corporación anterior votou a favor. Se mal non recordo. Segundo o que dicía o señor Sardiña, que non temos proxecto de futuro. Bueno, señor Sardiña, o digo vostede, que vostede non sabe os proxectos que ten este goberno na zona do areal ou noutras zonas do concello, en Laraxe, en Saserra, en diferentes puntos deste concello. Na zona do areal, evidentemente, vostede fai referencia á zona do día 8, e, bueno, en esa zona este goberno xa ten varios proxectos encima da mesa para leválos a cabo. Evidentemente, non son proxectos que se podan facer de un día para outro e se está traballando para poderlos levar a cabo. Esperemos e deseamos, a intención deste goberno é que nos próximos meses, o próximo ano, podamos ter os frutos do traballo que estamos a ter para poderlos levar a cabo. Tamén comenta de que non son necesarias as aceras, os pasos de peóns sí, pero as aceras non. Bueno, de moito non valen os pasos de peóns se despois unha silla de rodas non pode ir á farmacia porque non é unha zona accesible. Bueno, pasos de peóns sí, pero aceras accesibles non. Bueno, esa é a súa filosofía, non? Ir facendo parche para que, ao final, sigamos tendo o que temos hoxe en día, unha zona completamente inaccesible. Evidentemente, nos gustaría ter aceras moitísimo máis grandes. Bueno, o mínimo que nos piden para que sean aceras accesibles son 1,80. Bueno, en algunhas zonas, debido ás circunstancias que teñen, pois hai que axustarse a 1,80. Bueno, nos gustaría hacer máis anchas en algunhas zonas? Sí, son posibles. Pois, en algúns casos non é posible, por diferentes cuestións. Por lo cual, bueno, é un proxecto moi amplio, se barallan moitas solucións para unha zona que está bastante castigada. Volve a facer matiz de que se destruen aparcamentos, señor Sardiña. Está evaluado, se destruen 3 aparcamentos en toda a urbanización, 3. Por lo cual, bueno, tampouco non é unha destrucción masiva de aparcamentos. Vostede considera que sí, bueno, 3 aparcamentos non se considera unha destrucción masiva de aparcamentos. Comparado co anterior proxecto que había
realizado, onde destruían máis do 70% de aparcamentos na zona. Moi ben, pois segundo turno de palabra, señor Arias. Sí, señor alcalde, evidentemente hay que empezar por alguna parte, eso es lógico, pero también hay que acabar por alguna parte. Yo entiendo que ustedes habrán consultado el proyecto del gobierno anterior, entiendo que lo conocerá en profundidad, y se contemplaba una rotonda para la zona de Laraxe que ahora no se contempla. Y los vecinos de Laraxe están muy molestos por este tema y los vecinos de Pedreiras también, en concreto la zona de Pedreiras. Entonces, señor alcalde, evidentemente hay que empezar por alguna parte, pero cuando uno tiene un proyecto con un inicio, una continuación y un final, de lo que se trata es de incluir a todos los vecinos, en la fase que corresponda, evidentemente, pero siempre de incluir a todos los vecinos. No vamos a permitir que haya vecinos de primera y vecinos de segunda, como le digo, señor alcalde, todas las parroquias de Cabanas son importantes. ¿Que hay que empezar por algún lado? ¿Que hay zonas más urgentes que otras? Por supuesto, pero importantes son todas. Y quiero recalcarlo de nuevo. Gracias. Sí, Sardiña. Sí, ben. A ver, creo que o seu concepto de accesibilidade non coincide comigo, evidentemente. Se falamos de accesibilidade, no detalle dese proxecto, hai que decir que vostedes destruen Beirarrúa, é dicir, eliminan a acera en varios puntos onde se fai un aparcamento en batería. A iso chaman accesibilidade, non? Facer prevalecer, pois, unha serie de aparcamentos en batería que, por suposto, destruen tamén aparcamentos, porque eses aparcamentos que supostamente vostedes suplen, cando queira, contámolos. E xuntos, ademais. Cando queira, contámolos. Eu sí que contei o número de aparcamentos que eliminan, e non son 3. Cando queira, contámolos. Accesibilidade. 80 metros. Dígame vostede, un pouquiño, é dicir, onde estaba antes a asesoría ladrillo, dígame como van solucionar ali a accesibilidade. Porque combinan ali aparcamento e unha beirarrúa que aquilo pois, non dá moito máis de sí. Aquilo é accesibilidade. Que non se poden cruzar case dúas persoas. É dicir, non sei, aí teñen cuestións que, en canto a accesibilidade, son moi cuestionables. Ou a accesibilidade, por exemplo, no camiño do día 8, que bueno, claro, non poden facer unha beirarrúa máis grande porque non, é que non dá, literalmente. Iso é previsible. Entón, a accesibilidade depende onde e como, que é o que lles estou criticando. Eu non estou en contra da accesibilidade, estou dicindo que a accesibilidade que dan é claramente insuficiente. Agora, vostede dá a volta e parecelle que non, que eu estou en contra da accesibilidade. Sí, é moi interesante o seu razoamento, como con todos os demais razoamentos que viron en canto a solución de demandas concretas de veciños, que nós vimos e podemos falar con eles, evidentemente. Se os taxistas presentan unha alegación, pois haberá que atendelos, digo eu. Non lles contesta. Pareceme estupendo pola súa parte que non lles contesta aos veciños e que traia un proxecto modificado pois sen contar en absoluto e sen contestar a veciñanza. Parecenos moi correcto pola súa parte esta participación veciñal. Parecenos tamén moi correcto que pola súa banda, pois, se eliminen pasos de peóns e se cambien por outros. Parecenos moi correcto. O que non nos parece correcto é que o proxecto se centre exclusivamente en cambiar baldosas, unhas baldosas vellas por outras novas, e cambiar farolas, unhas vellas por outras novas, que ao final é o que fan. Ese é o gran proxecto de futuro que nos teñen que presentar. Pois creo que mal vamos. Tiveron tempo, é dicir, non, polo que vexo, pois non, xa levan 2 anos no goberno, e creo que 2 anos dan para que se empecen a ver proxectos. E se os proxectos que traen a pleno son estes, nós estamos no noso dereito a opinar sobre eles e dicirles que non estamos de acordo por unha serie de razóns. Agora, que vostedes que o toman todo pola tremenda e que non aceptan as críticas, que non aceptan as alegacións, que non aceptan as propostas, que non aceptan tal, a ver, é a súa responsabilidade. Evidentemente non o compartimos e xa o manifestamos con o noso voto, que era abstención.
aquí vimos a expoñer as nosas cuestións e non a que o señor alcalde se veña a xogar o Monopoly, que é o seu xogo, de dicir que dicimos unha cousa cando estamos expoñendo outras cuestións absolutamente diferentes. Así, agardamos que o pensen, porque sí que acabamos de poñer un proxecto de futuro para Cabanas en riba da mesa. Realmente, conseguir os recursos económicos para levar iso a cabo non é vir aquí a xogar a que sí que temos proxectos, a que os imos presentar, a que imos facer, a que temos que solucionar. Eso xa pasou, é dicir, aquí estamos falando dun proxecto concreto que temos que avaliar e que avalía a súa acción de goberno. E se estas son as propostas que nos achegan, habendo outras posibles que son bastante mellores, e que están pensadas xa non só para o areal, senón para o conxunto da ciudadanía de Cabanas, como pode ser crear un centro de saúde na parcela das Raiolas no día 8, pois miren, fágano mirar. Nada máis. Moitas gracias, señor Sardiña. Bueno, indicarle á señora Arias que no proxecto de carreteras non existía unha rotonda en Pedreiras. Igual noutra zona do concello sí, pero en Pedreiras, ou que vense en Pedreiras, non. Señor alcalde, disculpe que le interrumpa, está mezclando, Le estoy diciendo que los vecinos de Pedreiras están absolutamente abandonados. Estoy hablando de una rotonda en Laraxe, no en la zona de Pedreiras, sino en Laraxe. Son temas completamente diversos. Perdón. Bueno, pues indicarle, señora Arias, que as dúas rotondas que estaban contempladas na zona de Laraxe siguen contempladas a día de hoxe. O proxecto de carreteras ven sendo o mismo, e a intención que ten este goberno é manter a base do proxecto. O proxecto está aí, é público, por lo cual non foi modificado, porque dende que se elaborou ese proxecto está tal cual. O único que fixo este goberno foi matizar ese proxecto na zona da Real para incluir certas millóns, nada máis. Agora, o proxecto é o mismo, se manteñen as mesmas rotondas, os mesmos lugares, exactamente todo igual. De acordo, señor Arias, non sei onde saca vostede que se elimine unha rotonda en Laraxe, porque non é así. Bueno, señor Sardiña, que lle vou dicir? É bastante superficial vostede dicindo que solamente se van a cambiar unhas farolas, unhas baldosas. Bueno, tamén se vai soterrar os servicios, se vai a cambiar tuberías de fibrocemento, vaise cambiar as tuberías de saneamento. Bueno, a parte de cambiar farolas, que evidentemente se cambian, e cambiar o suelo, evidentemente hai moito outro traballo que é necesario na zona, como soterrar os servicios ou cambiar saneamento, de acordo? Por lo cual, vostede tamén se queda co que quere para facelo máis criticable, pero, bueno, a realidade é que é un proxecto moi amplio, moi grande, onde contempla moitas actuacións. Que vostede se quere quedar co que se quere quedar, pois me parece correcto, pero non é así, de acordo? Bueno, pois realizamos a votación deste punto. Votos a favor? 6. Abstencións? 5. Pois queda aprobado. Pasamos ao punto número 3, que hai que votar tamén a súa inclusión no orde do día, debido que non está dictaminado. Solicitude da subvención nominativa á Deputación da Coruña para levar a cabo actuacións de reforma da nave municipal do polígono de Vilar do Coro para mellora das condicións de accesibilidade e seguridade e creación de coworking. Realizamos a votación deste punto no orde do día. Votos a favor? 10. Abstencións? 1. Moi ben, pois informe a secretaria. Bueno, é un pouco o que xa pasou co punto anterior, as subvencións nominativas. Este ano a Deputación enviounos unha serie de documentación que hai que enviar, entre elas un acordo plenario no que se recolla as razóns de interese público polas que se pide a subvención e o coeficiente de financiación que se solicita, que é o que ides aprobar agora. Moi ben, pois informa o concelleiro. Iago Barrera. Hola, moi bo día a todas e todos. Ben, este proxecto nace coa finalidade de reformar a actual nave municipal que temos no polígono de Vilar do Colo para facer dúas cousas. Por unha banda, adaptar
esa nave que sea, como sabedes, empregan o persoal de servizos en materia de accesibilidade, salubridade e seguridade fronte ao risco de incendios que non contaba, actualizando as normativas actuais. E, por outra banda, se crea unha parte para hacer, se arranxa a zona de oficinas e se crea unha nova zona como unha entreplanta para establecer un coworking que estará aberto ao uso da xente que así o solicite. Entón, este proxecto ven a solucionar dúas demandas, unha parte de seguridade e outra parte de promoción económica. Muchas gracias. Pues primer turno de palabra. Señora Arias. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Bueno, pues este proyecto lo que viene a solucionar realmente es una subvención que ustedes dejaron perder anteriormente, ¿verdad? Entonces ahora pues tenemos que tirar, como siempre, de Diputación para estas cosas. Y me alegro de que podamos tirar de Diputación. El problema es que Diputación también tiene unos fondos limitados. No es la panacea, no es el nunca se va a acabar. Y a mí lo que me preocupa muchísimo y nos preocupa mucho desde el Grupo Popular es que otros servicios básicos para los vecinos en materia de política social van a quedar abandonados porque Diputación está principalmente para esto, para solucionar temas de política social inmediatos donde un concello como el nuestro no llega. Lo vuelvo a reiterar. Y está muy bien tirar de las arcas de Diputación, nos parece estupendo, de algún lado evidentemente hay que sacar el dinero, pero es que hay otros aspectos que le correspondería de manera mucho más inmediata a la Diputación que van a quedar abandonados. De hecho, ya están abandonados y este es el problema que tenemos. ¿Por qué? Pues porque otras subvenciones no se llega a tiempo con los papeles o no se sabe y se dejan perder. Muchas gracias, señora Arias. Señor Sardiña. Ben, sobre esta cuestión, pois temos entendido que a nave de servizos múltiples de Vilar do Colo, que así foi proxectada por este concello no seu momento, en primeiro lugar ten un ámbito efectivamente municipal que foi creada para fundamentalmente dúas cuestións. Necesidades de maquinaria, é dicir, de situación de maquinaria, e para servizos municipais. Evidentemente, a proposta que se nos trae aquí modifica ese proxecto para o que foi creada, non? Porque o que se pasa é a empregala para o público en xeral, pero cunha finalidade concreta, que é unha promoción económica, non? Inicialmente distinta destas para as que estaba prevista a nave municipal. A día de hoxe se estaba pensado para actividades municipais públicas, enténdase, para uso de traballadores e material, que é a segunda parte tamén importante. Non entendemos como a día de hoxe os traballadores ainda seguen en Cardeita nas condicións nas que están. Debería de ser pois un bo sitio, por exemplo, para un coworking, pois a Escola Laica, por exemplo, pero como teño un proxecto aí de cultura, pois non lles entra, non? Como é que collen unha nave que estaba prevista para unha serie de cuestións que non se acabaron de resolver en todo o tempo que estamos aquí, é dicir, máis ou menos estiveron 2 anos, poideron pensar que podían facer cos traballadores municipais en canto á súa situación en Cardeita, que é bastante precaria, por certo, segue a ser, é crónico, e resulta que resolven o tema a través dunha subvención, evidentemente, que a Diputación terá programas nesta liña e poderían buscar alternativas, boas alternativas que pode haber, non? E non interferir nalgo que xa estaba acordado previamente por toda a corporación, non? Por desgraza, pois nada, temos que atopar de que chegaron aquí, non existiu nada antes, nin existirá nada despois, bueno, as cousas fanse segundo ven a improvisación, non? É dicir, agora, isto onde metemos? Pois metémolo aquí. Isto metémolo no outro lado. E o que estaba sen resolver de antes? Non, iso deixámolo, non? É todo así.
Realmente non é eu non vexo esta xestión. Vexo un coworking, sí, pero hai que buscar un sitio onde realmente tamén poida ter unha serie de atractivos. O polígono neste momento non ten esa situación, non é unha actividade que vai ter un espazo, vería máis un coworking nunha zona urbana ou nunha zona con maiores posibilidades. No polígono neste momento non se dan as circunstancias. Pero, bueno, é a súa opinión, respetámola, e non nos imos opoñer a este proxecto, como tampouco fixemos o anterior, nin a ningún outro, é dicir, deixámonos que fagan, porque polo menos que se vexa o que fan e cales son as deficiencias da súa actuación política, nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Varela. Sí, moitas grazas. Ben, por comezar, por contestarlle a señora Arias, aquí non se deixan perder subvencións. Aquí solicítanse subvencións á Xunta de Galiza, que se solicitou para crear un viveiro de empresas que non un coworking. Hai un pequeno matiz, pequeno pero importante, entre ambos proxectos, aínda que son semellantes. Subvención que a Xunta de Galiza denegou alegando certas cuestións que non eran certas. Este ano volveuse a pedir, atendendo incluso esas cuestións e ampliando o proxecto, mellorando, puntualizando, e a alegación, a resposta da Xunta de Galiza foi totalmente diferente, o que nos fai pensar que tamén hai certos intereses aquí en dar ou non dar subvencións por parte do goberno da Xunta de Galiza, que é moi diferente a deixar perder subvencións. Aquí foise cun proxecto en prazo, cumplindo todos os puntos que pedía subvención. Se non la quixeron dar, o que non vai facer este goberno é ficar de mans cruzadas. Bueno, sobre a ubicación dese espazo ou se é o lugar máis axetado ou non, bueno, dicir ao señor Sardiña que a nave é unha nave de 2003, desde 2003 cambiaron usos, cambiaron normativas, e este proxecto que fai é, como dicía antes, solucionar os problemas de accesibilidade, problemas de seguridade, para que sexa o lugar axeitado para que os nosos traballadores poidan ter un sitio onde cambiarse, onde asearse, para almacenar tamén as cousas municipais, e isto é totalmente compatible con crear unha zona de coworking, e que nós, a diferenza de vostede, pensamos que está ben situado no polígono, porque o polígono ten unha gran ventaxe, que está situado ao pé da P9, está situado nun sitio estratégico que para nós ten moito máis sentido facelo aí que non na Escola Laica, onde ademais hai un proxecto xa en marcha, como xa sabe, desde hai moito tempo. Bueno, vir a dicir aquí que hai que facer o coworking na Escola Laica parece nos querer criticar por criticar, sinceramente. Dito isto, este uso como unha zona de coworking é totalmente compatible co outro, porque o que se crea é se vostede ve o proxecto, que quero pensar que sí, créase un espazo novo, situado elevado, o que permite que non restar uso á nave, porque precisamente na parte de baixo dese coworking mellorase todo o que é a zona de baños, vestiarios, cousa que agora mesmo non existe. Muchas gracias. Segundo turno de palabra, señora Arias. Sí, señor alcalde, pues en respuesta al señor Varela, punto número 1, me parece de extrema gravedad acusar sea a la Xunta de Galicia o a cualquier otro organismo de tener intereses a la hora de determinar si se cumple con los requisitos o no se cumple con los requisitos para realizar a cabo una subvención y por lo tanto poder llevar a cabo una actuación en un determinado concello. Me parece tan de extrema gravedad que si no se tienen pruebas para tal afirmación es incluso casi rozando lo criminal. Entonces, yo me diría mucho las palabras antes de acusar a un organismo público de ese tipo de actuaciones. Por otra parte, si no se cumplen los requisitos, no se cumplen los requisitos. Según el señor Varela, se cumplían punto por punto. Bueno, esto lo está diciendo él. Evidentemente alguien ha revisado el proyecto y ha determinado que no. Punto. Nada más. Señor Sardiña, tenga la palabra. Agora. Ben,
Como é sabido, pois xa sei que algunhas propostas que fago simplemente para ver cal é a súa reacción, evidentemente. Canto a Escola Laica xa sei que teñen un proxecto e que están aí moi centrados en facer algunhas cousas tan importantes e acaban de recoñecer que non é o sitio idóneo para outras. Pois reflexionen sobre o que acaban de dicir, efectivamente. Reflexionen sobre o que acaban de dicir porque unha vez máis caen na trampa, caen nas súas propias trampas. Decir que a Escola Laica é excéntrica colisiona directamente con todos os proxectos que teñen ali postos. E vostedes verán. Vostedes mesmos se fan trampas ao solitario. Voulle dicir unha cousa. O Areal tamén está moi ben conectado coa Nacional 651 por un lado e pola autopista AP9 por outro. Pénseno. Só pénseno. Sobre o tema dos traballadores, voulles dicir que a solución que teñen agora ou a solución que poidan presentar no proxecto que sei que non vin, verdade? Ou non sei, ou que debería de ver. Si que o vin, efectivamente, claro que o vin. Para falar aquí eu miro as cousas. Non fago como o señor Varela que, por exemplo, bota a culpa a Xunta de tramitar un expediente mal, como é o caso, sen miralo, dicir, que máis dá? Simplemente, estamos aquí, botamos a culpa a Xunta e xa está. Primeiro hai que facer os deberes para chegar aos sitios, non? Iso é o que falta. Eu entendo que aquí a Diputación ten outros cartos, evidentemente, para outros sitios, para o ámbito de promoción económica. Non estou dicindo que sexa unha mala idea facer un coworking, estou dicindo que non me parece o sitio idóneo. Ata iso lles parece mal. Entón, fágano, eu non me vou poñer. Agora sí, xa teño claro bastantes cuestións con vostedes, que son capaces de xustificar unha cousa e mala contraria. Que era o que viña neste punto. Nada máis. Moitas gracias, señor Varela. Sí, unha pequena aclaración ao señor Sardiña, para que non manipule as miñas palabras. Eu dixen que o que non era aceitado facer na Escola Laica era o coworking porque hai outro proxecto en marcha. Non dixen que fora excéntrico, se sacou unha vostede da súa chistera. Vale, simplemente para que quede en acta. Moi ben, pois moitas gracias. Pois realizamos a votación deste punto. Votos a favor. 6 abstencións. 5. Moi ben, pois queda aprobado este punto. E dase por terminado este pleno extraordinario. Moitas gracias.